Este é o espazo do barrio de San Amaro en Pontevedra no que a Xunta prevé a construción de 2.000 novas vivendas. Trátase dunha superficie de 21 hectáreas. Dos fogares proxectados, o 80%, algo máis de 1.600, terán algún tipo de protección oficial. Fronte ao fume e os anuncios baleiros e as críticas estériles, dende a Xunta de Galicia está claro que estamos a traballar arreo para facilitar o acceso á vivenda. Estamos construindo vivenda de promoción pública. As edificacións previstas terán unha altura máxima de baixo e 5 plantas. Tamén se contempla a construción de ata unha vintena de vivendas unifamiliares. Segundo o proxectado polo equipo redactor, o barrio estará vertebrado polo rego da Ponte do Couto. Estamos a falar dunha inversión de 28 millóns de euros da Xunta de Galicia para esta urbanización, pero dun importante investimento inducido, toda vez que eso xerará a construción, un investimento inducido de 381 millóns de euros e, por suposto, tamén a xeración e mantemento do correspondente emprego. Estamos a falar de 4.000 novos futuros veciños que teremos neste ámbito de San Mauro. O Diario Oficial de Galicia publicou hoxe a aprobación inicial deste proxecto de interese autonómico de San Amaro. Ábrese así un período de 15 días para alegacións. A intención é que as obras poidan estar en marcha no 2028. Aprobaremos definitivamente este ámbito antes de que remate este ano 2026. Temos xa solicitados os informes sectoriais que son preceptivos, de modo que o vindeiro ano 27 licitemos a urbanización que nos acaban de explicar para que no ano 28 estemos simultaneando urbanización e edificación. En canto ás expropiacións que serán necesarias para levar a cabo esta urbanización, María Martínez asegurou que son 13 as vivendas que se verán afectadas. A conselleira mantivo onte unha reunión cos veciños. Quen desexe ter unha vivenda de reemplazo lle será ofrecida ben nun residencial colectivo dos que se construirán ou ben en vivenda unifamiliar. Na mentres non se construa, por suposto, dende a Xunta de Galicia sufragaremos o alugueiro transitorio, mentre non estea rematada esa vivenda, poderán erixir tamén, por suposto, o que é a contraprestación económica. Ademais da superficie edificable, o proxecto reserva máis de 67.500 metros cadrados para zonas verdes e espazos libres e case 29.000 para equipamentos públicos, cun uso que definirá o Concello de Pontevedra. Ademais, habilitaránse 570 prazas públicas de aparcadoiro e plantaránse ou conservaránse polo menos 2.300 árbores.